O presidente Valentín González Formoso xunto co vicepresidente Xosé Regueira e o deputado responsable da área de Economía e Facenda, Antonio Leira, foron os encargados de debullar o orzamento do organismo provincial previsto para o vindeiro ano 2021. O presuposto ascende a preto dos 185 millóns de euros, o que supón un 0,26% máis que o do presente exercicio. Boa parte dese aumento irá destinado a gasto social, co fin de afianzar a reactivación social e económica na provincia, moi afectada pola COVID. No ámbito da protección social, aumentamos un 138% o orzamento para o exercicio 2021. Suporá a contratación de 300 profesionais na área sanitaria. Suporá unha aposta polo fortalecemento do sistema de protección social, con aumento de 14 millóns de euros para soster os servicios de axuda a dependentes e os servicios de emerxencia social nos concellos da provincia. Un feito que tamén destacaron o vicepresidente Xosé Regueira e o deputado responsable da área de Economía e Facenda, Antonio Leira. Segundo eles, o documento orzamentario do vindeiro ano virá a afianzar aínda máis o compromiso da Deputación cos concellos da provincia, nun momento difícil como o actual, cunha gran crise derivada da pandemia. Dun orzamento de 184 millóns de euros que imos aprobar, nada máis e nada menos que 120 millóns de euros van ser de transferencia inmediata aos concellos da provincia da Coruña. Eu creo que é unha aposta fortísima, sabendo que os concellos o van a pasar mal, da Deputación da Coruña co financiamento local. É un orzamento optimista, un orzamento esperanzador, é un orzamento social e un orzamento no que nos poñemos toda a batería a dispor das entidades de todos os concellos da provincia. Pero a social non será a única partida que se verá incrementada. Destaca tamén a aposta pola creación de emprego e a destinada a outros sectores prexudicados pola pandemia, como están a ser a cultura e o deporte. A gran aposta polo emprego supón aumentar nun 76% o orzamento para a xeración de emprego nesta provincia e suporá todos os programas que conleva este orzamento 2021 a creación de 3.500 postos de traballo directos a través de estos programas. E, por outra parte, aposta como un pilar básico polos colectivos que están a pasar tamén francamente mal e que son tamén grandes olvidados, como o sector da cultura, o sector do deporte e unha aposta importante tamén polo medio ambiente. Todas estas partidas, aún aínda con pandemia e con restriccións, aumentan as súas partidas. O documento orzamentario será levado este venres a pleno para a súa aprobación inicial.